Empecé a traballar con meu pai na construción, tá? E despois non me gustaba, e entonces decidí montar este negocio. Monteno no ano 82, eu empecé aquí con 5 mesas e hasta ahora. Empezamos o 13 de junio de 1982 e despois o negocio novo empezou o 13 de junio de 1990. O negocio pequeno acabouse o 31 de agosto, tirouse o que era a casa antigua, preparouse o que foi o local, a parte baixa e a parte mediana, que ten un comedor arriba, e hasta agora, hasta todos estes anos. Chegamos a servir 120 comandas, máis ou menos. En temporada alta éramos 8 personas. A xente maior de antes era unha xente espectacular do pueblo, moi boa, moi boa. Iso é o máis que me quedo deste negocio todo. A xente antigua do pueblo de Paixón. Bueno, significa moito, significa que as cousas se fixeron bastante ben dentro das miñas posibilidades. Agradecerlle ao Concello e ao alcalde en particular e a toda a corporación.